Moi boa tarde, ahora sí. Intento desde o ordenador, pero é complicado pola calidade do Facebook. Entonces, nada, boas tardes a todas e a todos. Empezamos xa con este resumo das eleccións en Escocia. Unhas eleccións que, sen dúbida, foron moi intensas, con moitas sorpresas, porque non se agardaba que foran que houbera un debate demasiado grande, demasiado intenso. Agardábanse unhas eleccións onde o Scottish National Party tiña casi todo o camiño feito. Bueno, pois ata aburridas, se me permitides a expresión. Temos prácticamente xa os resultados. Agora están empezando a chegar o que son os escanos de listas rexionais, que son os últimos que se reparten. Temos 115 de 129. E a noticia é un pouco a que xa vos avanzaba nas últimas conexións, non? Nas últimas actualizacións. Se confirma que o Scottish National Party acada 63 escanos, co cual é unha maioría simple, pero é unha maioría, que vai poder facer unha maioría cos escanos do Partido Verde, dos Verdes. Moitos dirán, buo, que ben, unha maioría outra vez proindependentista. Bueno, xa existía esa maioría proindependentista, xa existiu durante 5 anos. Outros dirán, jo, que ben, pois xa temos un mandato para un segundo referendo. Vos insisto que levamos 4 mandatos ganados nas urnas polo Scottish National Party para ese segundo referendo de independencia. Un malestar moi grande relacionado con, bueno, sobre todo cos activistas de base, coa xente que está máis concienciada polo tema da independencia e que lles faltaba chicha, lles faltaba acción. Faltáballe ese impulso e incluso esas promesas de Nicola Sturgeon asegurando que os escoceses iban ter unha opción de decisión entre Brexit e independencia antes de que o Brexit se fixera efectivo. Había moita decepción, sobre todo na xente máis militante, na xente máis de base, na xente que se manifestaba nesas manifestacións de All Under One Banner, que teño cuberto en moitas ocasións. Na xente incluso que levaba moito tempo impulsando ese segundo referendo de independencia. O Scottish National Party estaba tendo tamén as súas crisis internas, en principio polas cuestións que impulsaban ese debate de vamos a polo referéndum, non no vamos. Había voces críticas que falaban dun segundo, dun plan B. Esas voces críticas pois se foron decantando pois hacia o que realmente foi a sorpresa de estas eleccións e que realmente foi un revulsivo para moita xente, compañeiros, amigos, militantes que non pensaban votar siquera nestas eleccións, que estaban moi enfadados co Scottish National Party. O ALBA Party veulle a recordar que é necesario moverse, que é necesario menear un pouco o tema do segundo referéndum. Entón, o titular é ese, temos maioría proindependentista no Parlamento Escocés por 5 anos. Ben é certo que o goberno escocés xa presentou un borrador de legislación para levar a cabo ese segundo referéndum de independencia, e se antes non contemplaban ir a tribunais si Westminster decía que non, agora Nicola Sturgeon, antes das eleccións, dixo que non descartaban que si Boris Johnson decía que non e non
permitía esa, non daba esa sección 30, que é a clave desta estrategia do S&P, pois entonces farían, levarían a cabo esa legislación, que é unha lei, a lei de referéndum xa aprobada pola raíña, levarían a cabo, farían ese referéndum, é lei, polo tanto é lei é legal, e se Boris Johnson decide parar, pois terá que ir ao Tribunal Supremo. Hai moita contradición nos argumentos legais, dependendo de quen fale e quen argumente o que están facendo, sobre todo desde Londres, houve aí un cambio, é decir que claro, que non é democrático negar que está claro que o Scottish National Party que ganou as eleccións e demais, pero que agora que sí que non é de recibo que Boris Johnson lle negue aos escoceses a posibilidade de decidir. Vamos ver que o que acontece. Como vos digo, hai que tomar sempre todo con moita precaución, porque sí, efectivamente, son uns bons resultados para o Scottish National Party, para os verdes son uns bons resultados porque ata o de agora parece que van millorar a súa presencia na Cámara. En circunscricións, realmente, o Scottish National Party ganou varias circunscricións que eran tradicionalmente laboristas e conservadoras, co cual é un grande logro para eles. Os laboristas non terminan de levantar cabeza, teñen un novo líder que é Anna Sauer, que é o primeiro líder musulmán que ten o Scottish Labour, pero non levantan cabeza. Pasoulles un pouco tamén en Inglaterra, curiosamente en Gales se mantiveron, pero de momento están en terceiro posto. Os Tories mantéñense, teñen agora cos escanos de listas ata o de agora un escano menos, co cual tampouco unha grande perda. E agora que vai pasar tamén co Alba Party? Porque din moitos falan do descalabro de Alex Salmond. O descalabro de Alex Salmond que tivo non só a prensa totalmente en contra, facendo unha campaña de desprestixio persoal tremenda, pese a que xa tuvo seus xuizos, os dous tribunales que xulgaron decidiron que non era culpable de ningún delito, a parte ganoulles o goberno escocés en corte esa comisión de investigación que lle fixeron, esa denuncia que lle fixeron contra él, o tribunal decidiu que era un tribunal que era unha denuncia ilegal, sesgada e incluso irregular, co cual ganou 600.000 libras do erario público. Pero a pesar de todo iso, cando unha persona, cando un líder político, sobre todo unha figura mediática, lle levantan unhas denuncias de índole sexual como foi para Alex Salmond, dá igual que seas inocente, ao final a prensa, sobre todo certa prensa unionista, vai intentar tirar e ensuciar a súa reputación, que foi o que fixeron. O Alba Party naceu para impulsar esa urxencia da independencia. Hoxe esta tarde tiñamos un briefing con él. A pregunta do millón, pregunteille, e ahora que? É dicir, os resultados son malos, non se acadaron eses escanos de listas que se pretendían. Que vai facer o Alba Party agora? Que o que van facer? Desaparecedes, non desaparecedes, seguides? O Alba Party está veu para quedarse. Esa é a mensaxe de Alex Salmond esta tarde. Di que ás veces cando faz unha campaña electoral pois non tes os resultados que queres, pero si a mensaxe cala na xente e se entende, e se vai a entender moito máis cando se vexan todos os votos de listas, os miles e miles e miles de votos de listas regionales do S&P, cantos votos
se votaron e cantos escanos conseguiron ou acadaron. E para que vos fagades unha idea, solo en Glasgow, no centro de Glasgow, Glasgow Central, eran cerca de 149.000 votos. 149.000 votos de votos de lista, e resulta que non acadaron ningún solo escano da lista. Ganaron as circunscricións, o Scottish National Party, pero ese outro tramo, que son as listas rexionales, e que son os escanos de listas rexionales, que son 56, non se conseguiu absolutamente nada. Que pasaría se se a estrategia do Alba Party funcionara e realmente pois se lograran eses votos para as listas para o Alba Party? Bueno, pois terían acadado, sen dúbida, esa supermaioría dun partido pro-independentista, porque tamén hai certas dúbidas de que se os verdes son ou non, teñen aí unhas sombras que a moita xente non lle terminan de gustar. Entón, vai ser moi curioso o final, o reconto final, cantos votos de listas do SNP se perderon, ¿no?, entre comiñas, vamos a deixalo así. Das últimas eleccións foron cerca dun millón de votos, e desta volta, pois, vamos ver cantos son. Agora mesmo xa vos digo que todos os escanos, ou basicamente todos os escanos que se están ganando nestas rexionais, son unionistas, son dos Tories, son dos laboristas, dos liberaldemócratas me parece que solo acadaron un, pero dos conservadores neste momento teñen 25, e a enorme maioría son votos rexionales que ben podían ter sido acadados se a estrategia do Alba Party chega a funcionar. Como vos digo, Alba Party vai quedar aí. Teñen unha conferencia o próximo mes. Eu xa lle pedín unha entrevista a Alex Salmond xa chegada a esa conferencia, un pouco cando se pausen as cousas. Podo adiantarvos que estarei entrevistando a Alex Salmond nesa conferencia, pois para que nos informe un pouco máis de que o que se vai facer, que estrategia van seguir. En principio parecía que tiñan en mente as eleccións locais, os concellos. De feito, moitas dos candidatos que se presentaron con eles, dous deles son deputados en Westminster, e os outros son pois concellais, non, en distintas áreas de Escocia. O tema da muller é un tema tamén peliagudo, é un tema complexo, o tema dos dereitos das mulleres, como conciliar os dereitos dos transexuales e do colectivo gay cos dereitos das mulleres, cos dereitos acadados das mulleres, esa acta de igualdade de 2010 que reivindican e que moitos están preocupados, cando menos, por como vai evolucionar eso, tamén a lei de crimen de odio, porque non incluía a palabra muller nesa lei, e esa era outra das protestas que recollía o Alba Party, o Alapa Party en lengua gaélica. E non sei se tendes algunha pregunta, se tendes, me di Xoán Bascuas, que porcentaxe de voto canto suma o independentismo? Pois me parece que 47%. Me parece que o 47%, pero comentarei no direito máis a direito. Comentarei no Twitter, mandarei che mensaxe e poñerei no aquí despois para que o saibades. Que máis? Que máis queredes saber? Bueno, unha das grandes dos grandes logros do Scottish National Party foi darlle, bueno, do goberno escocés en concreto, foi darlle voto aos refuxiados. É curioso porque hubo unha anécdota 47% non é solo do SNP, 47% sería a suma dos verdes e do SNP, vale? Entón, nada, intentarei mirar, espera, que agora penso que non o teño aquí,
Pero non te preocupes que he de poñer un post e he de falar, pero me parece que son 47%, me parece que eso foron os datos que lle vin a James Kelly. James Kelly, que é un moi bo analista de enquisas, é un moi bo analista tamén de porcentaxes e demais. Mirarei, como te digo, Xan, porque aínda están salindo as listas, os escanos das listas, vale? Entonces é preferible esperar para decirte un dato concreto. Pero sí que o último dato que vin, pois era eso, un 47%. A ver si me pon algo máis. No, de momento non actualizaron nada máis. Decíavos que o S&P o que fixo foi dar votos aos refuxiados e as refuxiadas, que hubo unha cousa moi interesante, hubo unha anécdota onde en Glasgow a primeira ministra e a líder do S&P, Nicola Sturgeon, se enfrentou con un partido con uns, bueno, fascistas, racistas. Foi moi gracioso porque á hora de ler a porcentaxe de votos, Nicola Sturgeon arrasou nesa circunscrición. Era a mesma circunscrición onde se presentaba o Anna Sauer, o líder do Scottish Labour, e curiosamente esta xente, estes racistas, estes fascistas, estes Junners que lle chaman, acadou só 46 votos. 46 votos nunha poboación como a de Glasgow é irrisorio, pero é importante enfrentalos. Entonces é moi interesante esa contestación, que hai unha tradición en Glasgow, especialmente co tema da defensa dos dereitos humanos, co tema do antirracismo, do antifascismo. De feito, hai que recordarvos que en Glasgow temos unha imaxe non só de Mandela, senón tamén da Pasionaria. Está moi sensibilizados, unha cidade de tradición laborista e moi combativa, e ese tipo de actitudes pois non as permiten, non? Que máis? Ah, bueno, temos a primeira deputada africana ou de orixe africano, que tamén eso é un logro moi grande, non? Para o Scottish National Party. E creo que nada máis. Creo que agora pois o que vamos facer é simplemente agardar a que rematen de chegar eses escanos de listas, pero o titular se o tendes, maioría, repetimos, maioría proindependentista no Parlamento Escocés, me parece que con dous escanos máis, pero bueno, é maioría proindependentista Verdes S&P. Hai outro dato que tamén quero que teñades en conta, e iso o sinalaba James Kelly, que vos recomendo que os sigades no Twitter, si podedes, porque é moi interesante seguilo, é un home que ten pues, moita análise, moi boa análise. E comentaba, e era algo que se vai ter en conta, vais a ter en conta a hora de formar goberno. Por que? Porque cando se forma, cando empeza a legislatura, hai que elexir o presidente do Parlamento Escocés, o presiding officer. Resulta que a persoa que se postule ou as persoas que se postulen para ese posto son persoas que foron elexidas polas urnas. A persoa que acada o posto de presiding officer ten que abandonar o partido, é dicir, ten que deixar cesar a militancia do partido e debe pois empezar con esa actitude obxectiva, non? E de árbitro no Parlamento. Tamén se elixen dous vice presiding officers, non? De deputy presiding officer. E esos dous manteñen o voto do partido, pero non o presidente do Parlamento. Esas son as normas. No último Parlamento, na última legislatura, estaba Ken McIntosh,
que era un laborista e que ademais estivo moi involucrado en nunha polémica decisión que foi cando intentaron no Parlamento Escocés cambiar unha legislación, preparar a legislación para atacar o que eran o roubo de competencias que Londres acaba de facer o Parlamento Escocés, precisamente polo Brexit. Todas as competencias que residían en Europa se foron para Londres, non volveron ao Parlamento Escocés. De aí tamén a impaciencia de moitos para decir que é urxente empezar xa coa independencia, hai que moverse xa, porque Londres o que está facendo é acaparando todas as os poderes e todas as competencias que pode, e ademais non só iso, senón que se está saltando o Parlamento con financiación directamente aos concellos, co cual o Parlamento Escocés, como non espabilen, como non lle metan un pouco de urxencia, vai quedar prácticamente, bueno, pois aí simbólico, non? Sin prácticamente competencias. Esta era unha das cousas que lles molesta moitísimo os militantes de base, non? Que efectivamente hai unha situación moi, moi grave, moi urxente, e que non ven impulso, non ven acción por parte do goberno de Nicola Sturgeon. Entón, vamos ver quen queda de presidente. Este home, como vos decía, o Ken Mackintosh, o que fixo foi dar un voto negativo a esa legislación que presentou Michael Russell en su, no seu momento. E entonces tiveron que ir a tribunales. E entonces, cando chegou o Tribunal Supremo que dixo que solo había un artigo que non era legal, non? Que era un pouco irregular. Pero xa non había nada que facer, porque entre mentras o goberno de Londres o que fixo foi pois cambiar a legislación de forma urxente, co cual esa legislación que prepararon o Parlamento Escocés xa non funcionou para nada. Ken Mackintosh foi moi criticado por iso. Ken Mackintosh cesou como presidente do Parlamento. E agora vamos ver que entra aí, porque se o Scottish National Party solo acada 63 escanos e quere presentarse e quere ter o control, para que non lle pase o que lle pasou con este laborista, quere ter o control do Parlamento Escocés, perde un escano, co cual o fía moi fino a coalición cos verdes, ou, bueno, pois vai ser un pouco complicado que podan cumplir moitas das palabras dadas. Entonces, xa vos irei informando de todo eso, pero hai eses pequenos detalles, porque non é solo a maioría en sí, é a maioría que xa existía, millorada, pero é a maioría que ten que executarse, por decirlo de algún xeito, non? Bueno, pois nada máis, vou non deixar aí, porque xa vedes que eu falo moito, me enrollo, ademais me apasiona moito isto, para min foi unha experiencia moi, moi boa, foi moi duro ás veces nas redes sociais, sabedes que dende o mundo de Pilar Aymara, dende a ponte entre Galicia e Escocia, the bridge between Galicia and Scotland, levamos moitos anos informando sobre todo o que pasa, cada detalle do que pasa en Escocia. Para min é moi importante seguir todos estes datos, me papo todas as sesións parlamentarias, as de Holyrood, as de Westminster, leo todo o que podo na miña limitación. Para min isto é apasionante, porque é apasionante un proceso longo, pero este nacemento de Alba Party foi realmente, e é, con vistas ao futuro, moi interesante, porque se realmente Nicola Sturgeon non espabila un pouco
Sei que moita xente do SNP está moi incómoda con esta presencia, sei que moita xente focaliza a presencia do Alba Party en Alex Salmond, pero non é só Alex Salmond. Moita xente, moita militancia de base, moitos activistas que estaban moi, moi desesperados, que están moi agobiados, moi decepcionados con como va o Scottish National Party. Teño que decir que dende hai anos os anuncios de xente que abandona o partido é grande, non hai transparencia no partido de Nicola Sturgeon, é unha das denuncias grandes que está habendo, e non sabemos moi ben que número de membros ten o Scottish National Party. As últimas noticias aquelas cando Nicola empezou co liderado, chegaron a ter 120.000 membros que se foron desinflando esas cifras, non? E que hai xente que deixou o partido que non é realmente xente do común, é xente que ten un peso específico non só na política do Scottish National Party, senón tamén na política e na tradición e na historia escocesa. É xente que ten unha sabiduría, que ten un conocemento que hai que respetar, porque é xente que ten unha traxectoria. Sí, consegui uno. A ver, teño que mirar, Joan. Sí, consegui uno, sí, a cada uno, efectivamente. Efectivamente. Cada uno, deixame ver. Sí, da Southlist, no sur. Sí, había esa posibilidade. Bueno, non modifica moito millora, pero queda aí no límite, vale? A maioría absoluta sería de 65 para arriba. Ahora quedan 64-64, queda aí. Entonces ten que haber pois alguén que rompa un pouco a balanza. Os verdes xa advertiron que iban a traballar co Scottish National Party, non? Hai outra cousa que quería comentarvos, porque é moi interesante. Precisamente, bueno, aparte desa incomodidade do SNP co Alba Party, hai que decir que a presencia do Alba Party puxo moi nerviosa a xente do SNP, pero puxo moi nerviosa porque é moi incómoda. Eu entendo que vai ser, se me disculpa esa expresión un pouco grosera, pero como a mosca cojonera para recordarvos, mira que estamos aquí e como non cumplades vamos a estar tocando as narices recordándomos o urxente que a independencia, ¿no? O tema de independencia. E nese sentido, a curto ou medio plazo, o Alba Party vai continuar facendo esa presencia, ¿no?, incómoda. Co cual, quizás por eso Nicola Sturgeon poda empezar a espabilar un pouco e a mover un pouco as cousas. O que está claro, o que decía Alex Salmond neste briefing que tivemos, é que eles van se manter aí porque non se poden permitir o luxo de perder xente activista moi valiosa que estaba índose a casa pola decepción de non ter esperanza, non? De non ter esperanza. E aínda que hai moitos críticos do Alba Party, para min foi un revulsivo. Visto de forma xornalística e visto de forma analítica, me parece un revulsivo bastante considerable. Un último comentario e xa remato. E é polo tema da prensa. A min me preocupa moito as críticas do S&P e xa sabedes que son moi pro S&P, o sea, non? Eu son grande admiradora de Nicola Sturgeon. Aquí hai cousas que realmente chirrían. É dicir, pasamos de facer crítica constructiva. E é moi, moi típico de todos nós. É dicir, parece que cando facemos algún tipo de crítica estamos aí abatindo, intentando abatir un goberno ou intentando abatir un partido. Realmente o que se busca e o que se necesita é que os políticos entendan que están aí e que lles vai no soldo ser receptivos de crítica. Parece que iso ás veces non se recolle e é tremendo,
É tremendo, porque todos e todas nós, cando estamos dando a cara en algún medio, cando estamos asumindo unha responsabilidade ou queremos transmitir unha mensaxe, un argumentario, facemos promesas electorais. É de recibo que a xente que te votou te reclame esas cousas. E parece que iso é algo que non recordamos ben e que non entenden, non interpretan ben certos políticos, sobre todo cando se está no poder. Hai unha cousa e me fastidia moitísimo ter que decir isto, pero o Daily Record, o Herald Scotland, o Scotsman, e bueno, xa non digamos a BBC, pero bueno, a BBC está noutro mundo, noutra esfera, pero todos os xornais que teñen base en Escocia, aínda que son donos en Londres, foron subvencionados polo goberno de Nicola Sturgeon. Recibiron cerca de 3 millóns de libras. Cando ves que están facendo un lavado de imaxe con certas cousas ou están acalando certas críticas ou están atacando vilmente, como foi o caso de Alex Salmond ou de outros outras figuras políticas. Cando ves que non informan sobre certas cousas, porque é máis ben a censura, o que lle chaman eles o blackout, vale? A mí me molesta moitísimo, moléstame moitísimo. Hoxe facía un comentario sobre, bueno, a portada que fixeron o día anteriores ás eleccións, que evidentemente eso foi unha patada tremenda para desmobilizar a moita, moita xente do Scottish National Party. Unha portada na que se veía a mitad da cara de Nicola e a mitad da cara de Anna Sarwar. E dicindo, a titular era que Nicola estou preparada para traballar co Labour e se acabou, non había nada máis. Eu entendín eso porque eu me papei todas as entrevistas de Nicola Sturgeon e sei que ela o estaba dicindo no contexto da reconstrución despois da pandemia, que había que traballar con todos, ela é moi inclusiva, que todos tiñan que poñer, que tiña que haber consenso, que era un problema global, que non era un problema partidista, o sea, eu o entendín por eso, pero a xente o recibiu, a recepción diso foi terrible, pero terrible. E non só iso, hoxe mesmo volven a sacar o Daily Record, para que vos fagades unha idea, foi o que filtrou os datos das denuncias que lle fixeran a Alex Salmond cando era ilegal facer, porque iso foi ilegal, aínda van facer agora, están denunciando eso en corte e van a estudiar quen foi quen filtrou esas denuncias. Foi o xornal que rompendo a durante o referéndum de independencia publicou o chamado VAO, que era as promesas dos unionistas para máis poderes e que o Parlamento de Escocia iba a ser superpoderoso, máis poderoso ou con máis competencias de toda a Europa. E hoxe o que volvía a facer era unha mención supostamente do marido de unha das denunciantes, que precisamente foi unha das denunciantes que non foi creída nin por un xurado composto maioritariamente por mulleres, nin polo xuíz, e mesmo ela tivo inconsistencias nas súas declaracións, que foi levada polo goberno escocés a declarar porque ela non quería ir a declarar. E volven a sacar pois, unha portada para atacar coa imaxen de Alex Salmond dicindo a miña muller está... Pero, claro, o que falaba era o marido da muller está, a señora F, porque non se poden decir os nomes. Eu sei quen son, pero non podo decir os nomes porque estaría indo en contra das normas da Scots Law, non? Entonces, me estaban dicindo que o que estaba falando era o marido desa señora dicindo que a súa muller estaba moi deprimida porque Alex Salmond se presentara e volvera á política activa.
realmente noxento, é asqueroso, é asqueroso porque eu me poño no lugar dunha persona que fora denunciada e que, ademais, que se demostrara que fora denunciada falsamente, que se demostre que se fixeron as cousas irregularmente, que ganou todas as... E, bueno, que de feito aínda hai temas en tribunales agora que vamos a ver como evolúen, como van evolucionando, non? E digo, pero bueno, pero isto que é? E isto claramente é propaganda unionista, propaganda pagada, está claro que está é unha caza e captura, é unha campaña de desprestixio tremenda e un se pregunta, ou eu me pregunto polo menos, por qué? Que é o que temen de Alex Salmond? Por qué? Por qué esa obsesión con machacar a Alex Salmond? Pero hasta límites insospeitados. Entón, bueno, pois que vexades que se vades que tamén hai prensa subvencionada en Escocia e eso tamén hai xente pois, que se cuestiona que por que esa prensa está subvencionada polo goberno escocés e por que están facendo o que están facendo. E hai que, nese caso, hai que manter tamén esa visión crítica cara aos gobernos, porque non todo vale. Non todo vale. Por moito que sexan os nosos, e como decían, sí, son unos cabrones, pero son nuestros cabrones. Non, non. Hai cousas que son criticables e que hai que criticar. Bueno, pois nada máis, ahora sí. Deixo-vos moitísimas grazas por estar aí, moitísimas grazas polas vosas preguntas, moitas grazas polas vosas interaccións. Seguirei informando puntualmente do que pase en Escocia, tamén nos límites das miñas posibilidades, porque xa sabedes que este traballo, isto que fago, que para min é un hobby, é iso un hobby, non é un traballo, non traballo desto, fago todo o traballo voluntario e o fago con de mil amores, porque o vivo e me encanta. De novo recordarvos que si tendes algunha pregunta que a mandedes por mensaxe privada, que estarei encantada de contestarvos, e se non sei a pregunta, pois busco as respostas, etc. Xan, buscarei a porcentaxe esa de apoio pro independentista e che comentarei, vale? Veña, vicos a todos e recordade, por favor, que foi un pouco intenso ás veces nas redes. Comportádevos. Podemos debatir do que sea, podemos falar do que sexa, pero, por favor, sempre con boas formas e boas maneiras. Crítica, sí, pero constructiva, non destructiva. Somos persoas, non somos pedras. Por favor, recordade iso porque é moi, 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 moi importante. Temos que construir país, pero temos que construílo, non destruírno, nin destruírnos a nós mesmos. Vale, veña, grazas, chao.